Bo día. Comenzamos este pleno extraordinario de 17 de decembro 2021. No primeiro punto da orde... Ai, falta xente. Vamos a esperar. Bueno, en todo caso, vamos a ir continuando, vale? No punto 1 da orden do día, aprobación do borrador da acta anterior, sesión extraordinaria do día 12 de novembro de 2021. Hai algunha observación? Queda aprobada por unanimidade. No punto 2 da orden do día, resolución de reclamacións presentadas contra o acordo de aprobación inicial do Orzamento Xeral da Deputación para o exercicio 22 e aprobación definitiva do mesmo. Ten a palabra o señor Font para informar. Gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Corresponde en este punto, como decía la presidenta, la resolución de reclamaciones presentadas. Informar que en relación al cuadro de personal se han presentado tres alegaciones, de tres sindicatos y de una funcionaria. Son alegaciones similares a las de otros años, que se repiten en su contenido y que son desestimadas, y hay que recalcarlo por los informes de los técnicos. También es cierto que no se corresponden con la Administración del siglo XXI que, desde luego, este Gobierno está desarrollando. Desde nuestra llegada a este Gobierno hemos tomado una serie de decisiones para cambiar la Administración heredada, una Administración llena de personal temporal y, adicionalmente, con unos roles que tenían unas consecuencias muy negativas. Quiero, precisamente por haber sido presentadas estas alegaciones de forma reiterada, hacer unas aclaraciones sobre la política de personal. Creo que es momento de recapitular y decir que de 2016, a través de convocatorias libres y de carrera profesional, en 6 años hemos aprobado lo siguiente. En 2016, 31 plazas, 2017, 54, 2018, 43 plazas, más 153 plazas de estabilización, la oferta más elevada de la historia, en el 19, 39, en el 20, 35 y en el 21, 54, con 28 plazas de estabilización. Sumadas las 82 plazas de funcionarización de oral, estamos ante un total de 519 plazas convocadas, que han mejorado las condiciones de trabajo, que han eliminado la precariedad de los gobiernos de Louzán y anteriores gobiernos y que han incrementado el personal técnico que era tan deficitario y a la vez tan necesario. Gracias a estas políticas de recursos humanos, evidentemente basadas en los principios constitucionales de igualdad, mérito y capacidad, podemos afirmar que más de uno de cada 3 empleados pueden hacer carrera administrativa en puestos fijos hoy en esta Administración. Por lo tanto, una clara apuesta por la tecnificación de la Diputación, estas 519 plazas, añadiendo, como decía, la laboralización del personal de oral, que ha mejorado sus condiciones de trabajo, pero que también ha mejorado las garantías jurídicas del trabajo del Gobierno que venía pendiente anteriormente. La reducción de la temporalidad ha sido una bandera desde el inicio y hemos puesto en marcha mecanismos para garantizar esta estabilidad. En relación con el presupuesto, hay dos alegaciones más, muy similares, una del Partido Popular y otra de Asociación de Vecinos San Salvador. Ambas son sobre la aportación de esta Administración al sistema GES y también quiero recalcar que han sido desestimadas con los informes técnicos correspondientes. ¿Qué pretende el Partido Popular? Después de haber aumentado sustancialmente nuestra aportación al sistema GES, todavía quieren que aportemos más recursos. Eso sí, todo lo que aportemos a mayores, que aportásemos a mayores, sería para reducírselo a la Xunta, que es quien tiene las materias. y que son de su competencia. Por lo tanto, lo que pretende el Partido Popular, y quiero que este dato quede, aunque ya lo he dicho en alguna ocasión, quede aquí, en este pleno, muy claro, es que aportemos el 434,75% más de lo que aportábamos. Voy a dar nuevamente los datos. El 31 de diciembre de 2018, hace 3 años, esta Administración aportaba al convenio GES 266.000 euros. La Xunta de Galicia pretende que en este momento aportemos 1.426.000 euros, es decir, un 434,75 más de lo que hace 3 años aportábamos. Desde luego, es una solicitud absolutamente inadmisible, más estando en este pleno alcaldes del Partido Popular, que se pidan estos aumentos para cubrir actuaciones que, insisto, son de la Xunta. Por lo tanto, se rechazan estas reclamaciones que han sido presentadas y quiero reiterar la valoración que hacíamos del presupuesto en su aprobación inicial. Un presupuesto extraordinario, el mejor de toda la historia para todo el territorio y para la reactivación económica que es tan absolutamente necesaria. Muchas gracias. Gracias, señor Font. Hai algunha intervención máis? Ah, perdón, señor Mosquera, es que non, se non pulsan, non... Ten a palabra, señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. No, sí que pulsara, pero aí non sei que pasou que anulouse. Bueno, estamos ante un trámite que non debía existir. E por qué? Porque creo que a todo o mundo lle interesa que o orzamento xeral da Diputación, o máis alto da historia, o que máis inviste nos concellos de toda a historia, etcétera, pois canto antes aprobe, pois antes estará dispoñível para transferir eses cartos aos concellos para botar a andar toda unha serie de proxectos, etcétera. Bueno, ao haber reclamacións ten que volver aquí, cual pois xa estaría en vigor se non tuvera que volver. Ben, eu, en liña co que dixemos na aprobación inicial, volvería a facer un chamamento á oposición, ao Partido Popular, para que vote a favor, porque o seu posicionamento nas comisións e na aprobación inicial foi en contra. Ben, supoñamos que tuveran razón, ou que este goberno entenderan que tiñan razón. Que pasaría? Pois que nestes momentos non habría orzamentos e os concellos non sabrían cantos cartos nin poderían recibir os cartos que están neste orzamento para os concellos. Parece un pouco irresponsábel coller por unha coma, por defender a Xunta nunha negociación que xa veremos o que vai en que vai a rematar, etcétera, pois coller e votar en contra dun orzamento. Bueno, é un pouco esa irresponsabilidade que a veces se ten na oposición de dicir como o meu voto non vale pa nada, bueno, pero habrá unha postura razoábel, non? Habrá unha postura, é dicir, que faría? Non, emenda non presentaron, non sabemos o que farían, simplemente votan en contra agarrándose a calquer cousa e claro, pero eso pode ter unhas consecuencias. Me parece unha actitude irresponsábel, non? Irresponsábel porque creo que hai que pensar nas consecuencias dos actos que un fai. E o esforzo que está facendo esta Diputación, non só todo o orden do día prácticamente de hoxe vai deso, o esforzo que está facendo desta Diputación para financiar proxectos nos concellos é enorme. Non sei ten parangón ou non, dubido moitísimo que tuvera nunca. Desde logo nesta Diputación, seguro, nunca. Non sei se en outras, dudo tamén. O sea, é posiblemente o maior esforzo que se fixo nunca por financiar, por colaborar cos concellos para que fagan actuacións para dinamizar a economía, para prestar servicios, para etcétera. Entonces, sinto moito, pero non se ven ningún argumento de peso. Estamos falando de destino de 180 millóns de euros, máis o Reapón, máis non sei cantas cousas. Bueno, E as razóns que se aducen, francamente, non se ven por ningún lado para votar en contra. Non se ven por ningún lado. Ahora vamos a ver, vamos escoitar outra vez. Desde logo, na aprobación inicial non se veu. E claro, aquí hai unha cuestión, que van a todos os concellos, a todos, independentemente de signo, color político, simpatías ou antipatías, van exactamente a todos, co cual, os máis beneficiados, digamos, beneficiados, entre comillas, son os concellos do Partido Popular. Obviamente. E non colaboran en nada. En nada. Dixen neste pleno, creo que máis dunha vez, e públicamente tamén, os esforzos que está facendo este goberno por ser equitativo, está sendo equitativo, riguroso con todos os concellos, con todos, absolutamente con todos. E as maiores dificultades, lóxicamente, por desgracia, témolos precisamente cos nosos concellos, cos concellos que poden gobernar os do PSOE e do BNG. E ustedes non colaboran en nada, en nada. A dinámica que estamos implantando con todo o funcionamento desta Diputación, os grandes beneficiados, os tratados equitativamente igual que todos os demais, son os concellos do Partido Popular. E aquí non axudan en nada, ven, ao contrario. Ao contrario, non? Ao principio metíanse co plan concellos, non sei que cousas, agora métese cuns orzamentos que posibilita financiar equitativamente con total e radical xustiza a todos os concellos. Francamente, non é que necesitemos a súa axuda, pero creo que por rigor e por seriedade, por un funcionamento equitativo e saneado de todos, desta Diputación, creo que debía votar a favor. Gracias, señor Mosquera. Ten a palabra, señor Cubela. Sí, bos días. Desculpamos a asistencia da nosa compañeira María José Pardo. A verdade é que non vou a utilizar o turno de réplica na exposición de motivos, pero despois da clase maxistral do profesor Mosquera, pois non acabo de saber si nos acaba de pedir o voto, nos acaba de botar unha bronca como se fóramos alumnos das súas aulas. En definitiva, o que creo que cada un mantén a súa posición con total liberdade e lexitimidade. Nós, como grupo da oposición, queridos deputados e deputadas do Goberno, estamos no noso dereito de discrepar, porque en democracia a oposición ten o dereito de discrepar. Estamos no pleno de aprobación definitiva do orzamento, xa expuxemos os nosos puntos de vista, as nosas cousas e causas no anterior pleno e non vou a redundar nelas. Está gravado, ademais. O que sí que queremos facer, fincapé, en que non teñen a aptitude necesaria para que este grupo de oposición vote a favor do orzamento. Vostede cree que co seu discurso nós podemos plantexarnos votar a favor, cando non tuveron nin a mínima carencia, nin querencia, de tratar de contar con algunha proposta do grupo provincial do Partido Popular? Vostedes, unha vez máis, traen un orzamento de trámite, os orzamentos de sempre, un corte e pega dende hai 6 anos, co respeto, por suposto, do traballo dos técnicos desta casa, que, como sempre, fan un fenomenal traballo. Pero as situacións mudan. Este goberno presenta as mesmas contas para os mesmos contos, sen atender as novas necesidades dos concellos e da cidadanía. Unha vez máis, vostedes traen un orzamento no que o único que medra é o gasto corrente e o gasto de personal. Non vou a inquirir na aptitude que tuvo este grupo provincial cos últimos puntos tratados nos dous últimos plenos, no que votamos a favor de todo. Vostede critica, vostedes, a posición e os posicionamentos deste grupo. Pero si vai á hemeroteca de setembro por aquí, mire todos os puntos que trouxeron aos plenos e cal foi o sentido do voto deste grupo. Por responsabilidade, por construír e por sumar, e non por ser uns calderetas, porque vostede fala de que isto é o mellor da historia. Pero a veces, para falar da historia, temos que volver á nosa infancia, á nosa xuventude política, para saber de onde vimos e quenes somos. E si quere, fale vostede de algún propósito bo cando estuveron na oposición en Pontevedra. Si poden presumir de algo no que colaborasen e facilitasen a labor de goberno na cidade de Pontevedra. Dígame unha. Esa é a súa historia, a historia deste equipo de goberno. E, polo tanto, non vamos a permitir que nos humillen, porque nós aquí estamos representando aos municipios, aos veciños, aos alcaldes e ás alcaldesas, aos partidos xudiciais onde este grupo ten representantes en cada un dos da provincia de Pontevedra. Xa non é o Partido Popular nin este grupo o que fala que nesta casa ten que haber un cambio de rumbo para defender aos concellos pequenos, aos concellos medianos. Xa son os alcaldes tamén socialistas dos concellos pequenos e dos concellos medianos os que piden públicamente un cambio de rumbo á Diputación. Os que teñen que reflexionar son vostedes. As diputacións, a súa existencia está dedicada e destinada e xustificada a atender a esos concellos pequenos e medianos, dos que non hai unha soa cifra fora do plan concellos para atendelos. Teñen moitos titulares, son os reis do fotocol e de dar grandes cifras, pero a realidade é outra completamente diferente. Deses concellos pequenos e medianos os que vimos a defender, se esquecen estos orzamentos e o goberno provincial. Non falan de ningunha cifra, de ningún proxecto específico, de ningunha nova iniciativa. Os grupos de emerxencias, para os que queremos unha mellor financiación e dotación, é para atender a todos esos concellos medianos e pequenos tamén, onde hai sombras, onde non se cumplen os ratios dos 20 minutos. Tamén non se fala en ningún punto da exposición nin na memoria do orzamento sobre o reto demográfico. A provincia non é só Pontevedra e Vigo, hai máis vida alá das cidades. Tampouco se fala, e votaron en contra dunha moción do Partido Popular, para ampliar servicios tan básicos como a cobertura de internet e a banda ancha no rural. En definitiva, rexeitan todas as propostas e todas as iniciativas do Partido Popular. Votan en contra das estradas provinciais que pedimos que se melloren. Din non a defender o emprego desta provincia, a dar axudas á hostelería. En definitiva, creemos que están outra vez su tiempo, ensimismados. Señor. Luego tiene 3 minutos para continuar. Ten a palabra. Gracias, presidenta. Sí, evidentemente que hai derecho a discrepar. Aquí nadie humilla absolutamente a nadie y, efectivamente, si alguien construye y suma, es este Gobierno. Señor Cubela, propuestas del Partido Popular. ¿Me quiere concretar qué propuestas ha hecho el Partido Popular? Porque, sinceramente, no he oído ni he recibido ninguna propuesta de ustedes. Yo aquí lo único que oigo, año tras año, en estos debates, es la palabrería y la carencia de ideas. Palabras muy altisonantes, pero el resto nada, y esta ciertamente es la verdad. Mire, que alcaldes piden, todos piden, pero los alcaldes están totalmente de acuerdo con este presupuesto, los alcaldes y alcaldesas, los alcaldes del PSOE y los alcaldes del Partido Popular, que también debería decirlo. ¿Sabe cuál es el problema? Que los alcaldes y alcaldesas del Partido Popular estaban seriamente preocupados por si cambiábamos de rumbo y por si hacíamos las cosas diferente. Haga una encuesta usted, empezando por sí mismo, de qué opinan los alcaldes y alcaldesas del Partido Popular de este presupuesto y del Plan Concellos. Desde luego que no tiene debate, señor Cubela, este presupuesto. Y no tiene debate porque es un presupuesto potente y valiente. Es un presupuesto que cree en los concellos, que transforma el territorio y que cree que el espacio público es de las personas. Y lo que es evidente es que está basado en grandes objetivos y los datos demuestran uno a uno, y usted ni en la aprobación inicial ni aquí los ha rebatido, que son los mejores presupuestos de la historia de esta Diputación. Nunca, nunca los concellos han tenido tantos fondos para desarrollar. Me habla de reto demográfico y me habla de los concellos pequeños, pero si son los grandes beneficiados de este presupuesto. Lo que ocurre es que, de verdad, para el debate de presupuestos del año que viene, me gustaría que me prestaran atención, porque en la intervención de la aprobación inicial di desglosadamente los datos de cómo los grandes beneficiados eran los concellos pequeños. Y ya de verdad que los remata con el tema de los GES. Si alguien tiene una propuesta para las zonas de sombra en esta provincia, ha sido esta Diputación. Ha sido trasladada al vicepresidente Rueda y no nos han hecho ni caso. Y tiene que decir aquí, Si están a favor de que donde pagábamos 266.000 euros, paguemos 1.400.000 euros. Quererle restar al conjunto de los concellos 1.200.000 es absolutamente inadmisible. Y estamos defendiendo precisamente a quien usted menciona, a los concellos pequeños. Gracias, señor Font. Grazas, señora presidenta. Contáronlle mal a historia, señor Cubela. Contáronlle moi mal, e non vou aquí a facer o relatorio da nosa actuación na oposición en Pontevedra. Só le podo dicir que sempre votamos a favor de petición de fondos, que nos ausentamos do pleno algunha vez algúns porque se revelaba algún concelleiro a Juan Luis Pedrosa, por exemplo, etcétera. Pero, bueno, non creo que sea cuestión de falar de eso aquí. Mire, tanto lle costa recoñecer que se fai algo ben. O sea, tamén está o grupo provincial imbuído desta filosofía de que o que se faga ben hai que intentar deslucilo como sexa. Temos últimamente un caso paradigmático. O sea, resulta que aquí, no, o Santa Clara por o museo. Vale. Incluso chegaron a dicir que levaban o seu programa, non estaba a ningún lado, pero bueno, levaban o seu programa. E ademais, cando se Santa Clara vai po museo, entonces resulta que non sei que desgracia sucede. É que de verdad, póñense de acordo, falen entre ustedes, uns están de acordo, outros non están, un día unha cousa, outro día outra cousa. E cal é o problema de fondo? Que hai que ter un pouco de objetividade. E cando algo está ben, faga o que non faga, pois hai que reconocelo e punto. Non, non pasa nada por recoñecelo. Parece que lle costa moitísimo, moitísimo recoñecelo. Entonces métese nunha espiral de declaracións e de posicionamentos que claro que os levan a ningún lado. Que incluso arrastran ao vicepresidente da Xunta ou cousas polo estilo, non? A dicir, non, sí, no, claro, xa veremos, non? Bueno, porque ahora non teñen claro onde vai, non? Por exemplo, non? Podíamos citar bastantes máis exemplos, pero non creo que veña ao caso. O que quero dicir que esa actitude que teñen, que evidentemente en algunhas cousas indiscutibles, pois procuran vendelas como que son colaboradores, esa actitude que teñen de que é imposible recoñecer que algo se fai ben, entende? Pois o leva a claro, cando está ben, pois a argumentar pa un lado, pa outro, que entonces si humillan, si non humillan, si é unha... Eu sinto moito, quero dicir, sí, eu estou moi orgulloso de ter sido profesor. Orgullosísimo. Bueno, entonces sinto moito, si teño algunha, pero que mal ten eso? Que mal ten, o sea, entonces engancha cuns razonamentos que claro, que o que trata é de escapar do asunto de fondo. Cando alguén fai algo mal, o sea, exerzan de oposición, e cando fagamos algo mal, tírenos as orellas. E cando fagamos ben, recoñezan. Pero non intenten tirar das orellas cando facemos ben, porque entonces o que están facendo, quedando mal son ustedes. Pero bueno, alá ustedes. Que comprenderán, teñen toda a liberdade e todo o respeto, polo menos pola nosa parte, das súas opinións. Gracias. Esto hoxe non vai ben. Ten a palabra, señor. Sí, aínda non empezou o cronómetro. Agora. Miren, sin entrar en profundidades, que de verdade, como grupo de oposición lle digo que está o orzamento debatido na aprobación inicial, vostedes sigan así, pensando como pensen e exercendo como exercen. Non lles costaba nada convocar unha xunta de portavoces para expoñer o orzamento, non lles costaba nada manter outro tipo de discursos no día de hoxe, e non me faga rir cando din da posición deste grupo con respecto á Diputación. Xa lles gustaría a outros presidentes de diputacións do Partido Popular ter esta oposición. Hoxe vamos votar a favor dos puntos que veñen a este pleno. No anterior pleno votamos a favor de todos os puntos que saíron do equipo de goberno. Non veña a pedirnos tampouco que lle aplaudamos, a ver se que vostedes nos nosos concellos o farían. Cando vostede e o señor Font nos dan aquí leccións Na maioría dos minutos das súas intervencións sobre como debemos actuar, quenes obvian os puntos para defender o orzamento son vostedes. Queren que entremos nos puntos nos que podemos resumir catro ou cinco cousas polos que non imos a votar este orzamento? Este orzamento medra en gasto corrente, medra en gastos de persoal, medra en gastos de persoal para crear dúas novas prazas en asesores. Vostedes siguen mantendo como representante dos asesores do Partido Socialista ao señor Carrera, que é un señor cuya trayectoria política está máis que en cuestión. Para qué? Para manterse na alcaldía do Porriño. Xa veremos a semana que vén quen está na alcaldía do Porriño. Vostedes eliminaron xefaturas de servicio para que eses servicios foran dirixidos por políticos, por persoal non funcionario, impedindo a carreira interna dos propios funcionarios. Xa se referiu o señor López Font con demasiadas explicacións, porque cando hai que xustificarse moito por algo é. Vostedes incrementan unha vez máis as partidas para a promoción do gabinete do propio goberno da Diputación. Cando falamos dos recursos dos concellos pequenos é porque son necesarios. A 10, 15 quilómetros desta capital, dos problemas que lle falábamos antes xa comezan. En emerxencias, zonas de sombra nunha parroquia limítrofe con Pontevedra como Tenorio, cun parque de bombeiros, o de Pontevedra que non pode atender en Poio. Eso é do que se rin, eso é o que lles fai tanta gracia. Eso é o que poderían aportar sumando a cuestións tan importantes, recoñecendo que, aínda que o pida a oposición, son cousas serias, primeiro, sensatas e responsables. Ademais de que temos que entender que cada moción que trae este partido votan en contra. Non votan a favor, nin votaron a favor ningunha moción do Partido Popular. Que se esperan? E por todos estes motivos e por moitos máis que están expostos, votamos en contra deste orzamento. Sí, Estas son las propuestas, señor Cubela. Esto es todo lo que nos tiene que proponer lo que acaba de decir. <laughs> Mire, para trayectoria de asesor, la del señor Louzán, que estuvo 4 años de asesor aquí, sin hacer absolutamente nada y cobrando, con lo cual conviene que de asesores no hable. Mire, yo ni busco el aplauso, ni busco dar lecciones, ni pretendo dar lecciones a nadie. Lo que sí hablo es desde la rigurosidad y desde un presupuesto que hemos presentado. Y usted dice que no quiere entrar en profundidades. Claro, no me extraña porque no aguanta este debate. Yo sí voy a entrar en profundidades. Esta Administración transfiere a los concellos el 34,4% y es líder a nivel estatal. La Diputación de Ourense transfiere el 0,03%. Este presupuesto es más política social, es más política medioambiental, tiene ayudas para hacer frente a las concurrencias de COVID. La Xunta, recibiendo fondos del Gobierno de España, todavía no ha transferido un euro a los concellos. Este presupuesto es el del Reacpón, el del plan de reequilibrio, el del plan de Porrense. Dos planes de sostenibilidad para el rural, los concellos de esta provincia y la Xunta absolutamente cero. Recuperación del patrimonio, señor Cubela, turismo, administración electrónica, plan Ágora, recuperación de espacios públicos para los concellos y para que tome nota del dato, media de 922 euros por habitante para los concellos pequeños. Si esto no es apoyar a todos los concellos de la provincia, no sé qué es lo que pretende. Como no tienen proyecto para esta provincia, evidentemente no pueden hacer un debate en estos presupuestos. Los mejores presupuestos de la historia. Gracias, señor Font. Sometemos a votación a resolución de reclamacións presentadas contra o acordo de aprobación inicial do Orzamento Xeral da Deputación para o exercicio 22 e tamén a aprobación definitiva do mesmo. Votos a favor de voto, perdón, votos en contra, bueno, non, sí, a favor das reclamacións. No, a favor das reclamacións, non? Vale, hai, entonces votos en contra das reclamacións. Ben, pois quedando votadas en contra as reclamacións presentadas contra este orzamento do ano 22, queda aprobada definitivamente por 16 votos a favor e 10 abstencións. O punto 3. Vou a propoñer, si lles parece ben, que o punto 3 e 4 debatamos conxuntamente, que logo o votamos por separado. Si estamos de acordo, procedemos. No punto 3, trataríamos a adxudicación do expediente para a concertación dunha operación de préstamo a longo prazo con apertura de crédito por importe de 5 millóns de euros. E no punto 4, concesión de subvención ao abeiro da convocatoria do Programa Provincial de Infraestructuras e dotacións singulares para a recuperación post-COVID-19, programa REACPON. Ten a palabra o señor Fon. Espere, señor Fon, porque isto se vai regular. Vale, ten a palabra. Gracias, presidenta. De nuevo, independientemente de que he creído entender por parte del portavoz del Partido Popular el voto favorable a los puntos que restan de este pleno, creo que estamos un poco en la obligación desde el Gobierno de hacer una información sobre estos puntos 3 y 4 de este pleno. Estamos ante dar cuenta de una adjudicación de un préstamo de 5 millones de euros, como aprobamos en el anterior pleno. Se trata de financiar en conjunto el plan REACPON, que quiero recordar que, como quiera que se habían presentado 55 proyectos y han sido validados por los técnicos 47 grandes proyectos, para su financiación al 100% eran necesarios 26,33 millones de euros. A los 20 millones iniciales, que figuraban en la convocatoria del REACPON, se le añaden esta adjudicación de una operación de crédito concertada por 5 millones y, adicionalmente, también 1,33 millones de fondos propios al objeto, como digo, de llegar a los 26,33 millones de euros. Se trata de una operación, en este caso, de tipo fijo, teniendo en cuenta los informes técnicos, precisamente porque atendemos a ellos, que justifican esta elección. Bueno, el plan REACPON fue concebido como un plan para contratar inversiones que presentaron los concellos. Está destinado a impulsar la economía de la provincia y ciertamente lo contemplamos como una respuesta contundente. Está evidentemente dentro del plan de transformación del Gobierno del Estado y, desde luego, este plan, como todos los anteriores, está en un reparto de recursos con criterios objetivos. Quiero recordar, como parte importante, que para este reparto todos y cada uno de los proyectos fueron valorados de una forma transparente y equitativa a través de una comisión formada exclusivamente por personal técnico de esta Administración. En base a esa propuesta de puntuación, se proponen a este pleno la concesión de subvenciones a 47 solicitudes, como decía antes, al 100% de la subvención solicitada, que son 26,3 millones de euros. Después de esta resolución definitiva, deberán firmarse convenios con cada uno de los concellos beneficiarios en las que se establecerán las actuaciones objeto de solicitud. Mencionando, como todos ustedes conocen, que no puede cambiarse el destino. En suma, estamos ante un momento histórico, en un plan que ciertamente, como decía el vicepresidente y hemos dicho en otras ocasiones, supone un esfuerzo económico por parte de este Gobierno ciertamente al límite, pero creemos que la situación de pandemia, que la situación en la que nos encontramos social y económicamente requiere que se haga este esfuerzo. Es evidente que se puede realizar este esfuerzo por la buena salud financiera de la que gozan las cuentas de esta Diputación Provincial y, por lo tanto, como digo, estamos en un momento histórico, no ha habido otro plan y otra situación similar en la historia de esta Diputación y creemos que da respuesta y que da cobertura a lo que necesitan los concellos y a la situación actual. Creo que es merecido y creo que debemos de decir que estos 47 proyectos van destinados a 25 actuaciones de movilidad segura, donde somos una referencia en Galicia y en el Estado español. Con este plan supone una transformación que va a ser todavía más visible. Se van a construir 3 bibliotecas, se van a realizar 5 obras de reforma de casas consistoriales, otras 5 obras de remodelación de espacios culturales, una potente actuación en un cementerio y, finalmente, 8 infraestructuras deportivas, hasta ese total de 47 que mencioné en mi intervención. Por lo tanto, un gran plan, queremos ponerlo en positivo, queremos ponerlo al servicio de los concellos y un esfuerzo económico que creemos que merece la pena. Por lo tanto, sometemos a la aprobación la adjudicación de este crédito y las subvenciones a los 47 concellos a los que felicitamos que han presentado estos proyectos. Gracias. Gracias, señor Font. Señor Mosquera, ten a palabra. Sí, gracias, señora presidenta. Simplemente poñer de manifesto o seguinte. Acabamos de escoitar que resulta que esta Diputación non se implica cos concellos pequenos e medianos. E resulta que este plan, que se vai a casi 40 millóns, se non me falla a memoria, é pos concellos pequenos e medianos. Pontevedra e Vigo están excluídos. Ni máis ni menos. O sea, tuvemos que escoitar no punto anterior algo que resulta que no plan concellos, no reparto de fondos, salen moi beneficiados, canto menos poboación, máis beneficiado, e resulta que este plan é exactamente para os concellos pequenos e medianos, e cun esforzo por parte da Diputación, non, que xa o dixemos, que dicir, dotámoslo inicialmente de 20 millóns, vamos a meterlle hoxe 5 máis, porque creemos que se debía premiar o bo uso, o bo facer, coidar os proxectos que fixeron os concellos, polo tanto, todos os que pasaron de 50 puntos, pois, cumplían as bases, claro, pois estimamos que se debían financiar. E, polo tanto, pois vamos a 26,3 millóns para este plan, coa aportación municipal, xa digo, pois é unha cifra moitísimo máis elevada e que dá un plan, enorme, non? O sea, dun esforzo pois enorme. E con total autonomía, bueno, quitando que as liñas tiñan que estar dentro dos plans, programas que hai no Estado e na Unión Europea, por intentar despois conseguir financiamento para isto, pero como algún, bueno, por desgracia se están retrasando outros plans, esta liña de subvencións, pois, así o facemos. Eu simplemente desexar unha cousa, facer un rogo, que por favor se executen canto antes. Hai uns prazos, ademais, pero que se executen canto antes. Por qué? Primeiro, porque, bueno, ahora estamos recaendo da COVID, pero é necesario facer o esforzo. E segundo, porque canto máis se tarde en executalos, máis recursos se van a restar para esta Diputación. Porque, supoño que é coñecido, os bancos nos están cobrando por ter eses cartos aí. En estes momentos, unha estimación pode andar que supera un medio millón de euros ao ano deses cartos que temos consignados, que temos, tal, están sin gastar, pois resulta que igual nos pode superar o medio millón de euros o que temos, o que hai que pagar para ter os cartos no banco. E, polo tanto, eses cartos pérdense. O sea, que serán menos recursos para financiar esta Diputación e financiar obras e actuacións nos concellos. Por eso fago ese rogo, é dicir, que fagan todo o posible, xa nas bases iba, e realmente fixérono ben, por eso lle damos a, non, aumentamos, pero agora na execución, por si, pois, si poden, incluso cas dificultades engadidas, non, da construcción, non, dos problemas que hai en este momento na construcción, pero aínda así que fagan todos os esforzos como fixeron pa solicitude para acabar as obras canto antes, porque en estes momentos penaliza ter os cartos parados, penaliza a Diputación, está penalizando neste momento xa. Gracias, señor. Convocatoria do Programa Provincial de Infraestruturas e Dotacións Singulares para a recuperación post-COVID-19, programa REACPON. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. No punto 5 da orden do día, resolución de reclamacións e suxestións e aprobación definitiva da ordenanza reguladora do uso, funcionamento e organización do Castelo de Sobroso. Neste caso, recordar que tiñamos falado de permitir que se puidesen realizar bodas no entorno do castelo. Plantexáramos que se fixera unha suxestión, se fixo e está recollido na ordenanza a petición. Así que, se non hai intervencións neste punto, a someto a votación. Votos a favor? Queda, polo tanto, aprobada por unanimidade. Non habendo máis puntos na orden do día, levántase a sesión.